El BNG hizo un llamamiento a la movilización social el próximo domingo 8 de marzo con una campaña propia bajo el lema Éanos ahora. Hoxe queremos facer un chamamento a todas as mulleres de Ourense a movilizarse este 8 de marzo e a volver facer historia con as movilizacións que teñen que marcar un punto de inflexión neste 2020 para que realmente as condicións de igualdade que reclamamos sexan por fin unha realidade e deixen de ser pois unha promesa eterna que é continuamente incumprida. Non? Xa este pasado domingo vimos como Verín foi a capital do feminismo galego, como Verín unha vez máis despois desa exitosa reivindicación do hospital volveu facer historia e polo tanto pois animamos a todas as mulleres de Ourense a que este 8 de marzo saian á rúa. Tamén reclamaron que esa movilización se haga patente nas urnas este próximo 5 de abril. Quere poñer no foco a fenda salarial que existe, a necesidade tamén dunha corresponsabilidade nos cuidados e tamén nas tarefas domésticas, que na maior parte estas tarefas están sendo asumidas na súa maioría polas mulleres, e ademais tamén quere poñer o foco na necesidade dunha rede pública de servizos dos cuidados e tamén na necesidade de que as traballadoras dos servizos de cuidados teñan unhas condicións dignas tanto laborais como salariais.